nun ano atípico, no que celebraremos unhas festas ben distintas ás que tradicionalmente se viñan facendo nestas datas, non debemos esquecernos do noso. Se cadra aínda máis, debemos apoiar e consumir produtos galegos de calidade, que están no mercado con sinal de identidade galega. Apoiar un consumo de proximidade é necesario nestes tempos para defender a nosa economía, o noso agro, as produtoras e produtores galegos, a nosa industria, en definitiva, aqueles que se esforzan a cotío para que nas nosas casas e nas nosas mesas teñamos sempre un sabor a Galicia. Consume produtos etiquetados en galego, porque o futuro depende de nós.